O pasado 15 de agosto rematou o prazo para que o presidente en funcións da Mancomunidade do Salnés convocase o Pleno de Constitución. Gonzalo Durán aprazou a convocatoria debido a un recurso interposto por un particular á votación secreta de Meaño. Nun primeiro momento, os socialistas pediron ao Popular que convocase o Pleno, pero ao non facelo, agora os 5 concellos do Salnés, gobernados polo PSOE, fixeron efectivos os trámites para persoarse como parte no procedemento xudicial. Pois o que fixemos foi personarnos como parte nese procedemento xudicial que se sigue ante o xulgado do contencioso administrativo, no que están solicitadas unhas medidas cautelares. As que están en trámite son unha demanda que presentou un particular de Meaño e ao cual se aferra pois o presidente en funcións para non convocar o pleno constitutivo da Mancomunidade. Entonces, quen está perxudicado por este tempo que se leva dilatando o procedemento pois son os concellos e, por tanto, a nosa veciñanza. Por iso decidimos, os 5 concellos do Partido Socialista, personarnos como parte en ese procedemento, tamén as medidas cautelares para poder formular alegacións e para tamén ter coñecemento de primeira man do que está pasando. Os socialistas piden que se desestimen as medidas cautelares e poder realizar o Pleno de Constitución. Nos o que pedimos é que se desestimen esas medidas cautelares que se pediron por esa persoa que demandou, na que piden, entre outras cousas, que non se convoque o Pleno Constitutivo da Mancomunidade. Nos decimos que non hai motivos para non facelo e que se desbloquee dunha vez esta situación. Segundo os socialistas, está gobernando a Mancomunidade en funcións o presidente dun partido que non ten maioría no Salnés. É unha situación paradóxica, non? Está en funcións un presidente que xa levaba 4 anos en funcións por un empate que hubo na última votación fai 4 anos e que agora se aferra pois, a este procedemento xudicial para non convocar. Nos dicimos que non hai ningún motivo para convocar, porque se o xulgado o prohibira, pero que non o prohibeu hasta ahora. O aprazamento está provocando situacións curiosas, como que algúns membros do ente comarcal xa non sigan en política ou outros que xa non son representantes do concello polo que foron elixidos. Nos atopamos a unha situación tan anómala de que siguen formando parte da Mancomunidade persoas que xa nin son concelleiros nin concelleiras nos seus povos, xente que xa non está neste mundo ou é que está presidindo en funcións unha persoa que ten agora mesmo minoría, non? Agora será a xuíza quen resolva se se estiman ou non as medidas cautelares. No caso de que non se estimen, os socialistas pedirán a Durán que convoque inmediatamente as eleccións.